resposta ao feito de que o que casas percorrese a Cotío ou Valmiñor, decidimos publicar unha nota no Facebook na que pedíamos suxestións de casas interesantes en diferentes lugares de Galicia. Así foi como coñecemos o noso primeiro anfitrión de hoxe, que se chama Orlando, e que nos vai ensinar a amar o Courel amosando a súa fermosa vivenda restaurada. Outra parada moi interesante será en Miño, onde veremos unha casa de deseño contemporáneo que ten unha piscina para un só bañista. Tamén imos pasar polo concello de Carballo para visitar unha casa restaurada, cuxa piscina, en cambio, podería asemellarse a un lavadoiro tradicional. En Santiago de Compostela visitaremos a Óscar, un vello coñecido do programa, que acaba de estrear un piso novo para vivir coa súa parella. E por último iremos ao concello ourensán de Sandías para coñecer unha muller que nos demostrará que o confort non sempre é cuestión de metros cadrados. A Serra do Courel segue a ser un enclave natural de beleza desbordante. Aquí hai moitas casas que responden aos parámetros da arquitectura galega de hai máis de 300 anos e que hoxe seguen en pé. Un dos mellores exemplos disto imos coñecelo da man do propietario dunha delas, que normalmente vive en Lugo e que se chama Orlando Álvarez. Mi vida y me encontré con dos copias. Que me hicieron ¿Qué tal, Orlando? Moi ben. Benvidos a Freire de Baixo, no medio do Courel. Así apartes ti no medio do monte, non? É no medio do Courel, no mesmo centro. Que ti tens unha casa en plena montaña. Pois sí, bueno, máis ben debaixo dunha montaña porque está debaixo dunha rocha moi alta aí que corre perigo de caer, pero bueno, hai que vigilala. A túa casa non correrá perigo, non? Penso que non. Podemos ir entón. Si, vamos. Veña. E que tal se está aquí? Que prefires, Lugo? Pois eu estou aquí como no mellor sitio do mundo. Non sei se é o mellor sitio do mundo, pero estou aquí como se for o mellor sitio do mundo. Así que esta é a túa casa, Orlando. Pois sí, a casa que me tocou na herencia, no lote cando se dividiu a casa. E a casa está tal cual, ou está máis ou menos como cando se fixo nos seus tempos, pero vedes que lle falta onde están os árboles, falta aí un anaco que ainda non reconstruímos. Isto era como un castro. Só que ao final quedaron as viviendas, foron construindo viviendas novas e desfacendo as vellas. E restaurada só está a túa, entón? De momento está restaurada a miña, pero na aldea, pois a aldea principal xa vedes que está todo, os teitos casi todos novos. Xa a xente está restaurando cousiñas. Temos cousiñas. poucas aldeas do Courel que están prácticamente as casas todas intactas. Estas pedras son de mármol, pero son mármol sin pulir. É mármol aquí dun regato que hai aquí debaixo do Sobredo. Este é a roca calcárea do Devónico, 300 millóns de anos. E esta non é a porta? Pa onde vas? Pero esta é a porta de abaixo. Está cheo de trastes, que debe ver un pouco así, pero aí está un pouco... Este é o almacén onde se poñen todas as ferramentas para seguir traballando, pero de momento está todo... Isto co tempo pensamos a arreglar un poquinho mellor, unha parte para unha habitación e a outra parte para as ferramentas. As ferramentas son imprescindibles para ter unha casa así con un pouco de xeito. Fija, esta esquina que está cortada así, isto está cortada porque antigamente cortábanas para cando pasaran os carros non lle pegaran as pedras e arrincaran da parede e fixeran a parede. Ahora vamos ir por esa parte que é por onde se entra, que é a porta de era no naciente. E todas estas pedras houve que poñelas de novo? Non, estas pedras están como estaba a casa igual. O único que se fixe é as ventanas, poñer as ventanas e restaurar e rexuntar as pedras da ventana. Como puido aguantar isto tantísimos anos así de estable? Pois como conservou a cubierta, pois como son paredes de barro e pedra, se non se mollan, nunca se desfai. E aquí non chove ou que? Non chove moitísimo, pero como tiña tellado, tiña un tellado vello, pero facía as funcións de tellado normal. A arquitectura popular galega é tremenda, Claro, o que queira restaurar a casa no Courel ten a suerte de comprar o mellor unha ruína e estar tocando paredes con 500 anos de antigüedade. Vaya fortuna. E aparte de este entorno, pois en principio parece que privilexiado, non?
Bueno, este é o camiño da miña casa e este por aquí é o camiño desta ruta que se abriu fai pouco tempo, que abrimos, que vai a pena boa, que é o kilómetro vertical, a ruta con máis pendente de toda Galicia. Que abristes quenes, ti? Pois eu e uns cuantos que me axudaron algúns días, e incluso o fotógrafo que fixo as últimas fotos, pois me axudou a levarme gasolina e comida e todo eso. Ti, Orlando, estás feito un manitas, abres camiños, fabricas fornos... Home, hai que cuidar o sitio onde vives, e quanto máis bonito este o sitio, pois máis se revaloriza a propiedade. E esta é unha necesidade para comer, non hai outro Para comer problema. que? Que cociñas aí? A ver. Aquí cociñas empanadas, pizzas, de todo, incluso unha paella, polos, cabritos, o que se pilla. Un xabarín, pillas por aí, un corzo. E de par do forno xa está o merendeiro. Vale, aquí no verán podes comer perfectamente, pero de inverno, como de momento non temos coberto, pensámoslo cubrir, pero de momento aquí non se pode estar de inverno, aparte aquí de inverno non dá o sol, non entra o sol aquí en 3 meses. Carai, como aguantas? Entón de aguantas? inverno isto está moi bonito, pois está todo blanquillo todo o tempo. Gusta chiso de que non haxa luz e sol. Home, non é de todo agradable, se visto de fora, parece que é unha cousa horrible, pero cando está o lume encendido e fora está xeada é a mellor sensación que hai. Ter o lume encendido e por fora todo cheo de xeada. E cantos vivides nesta casa? Pois esta casa somos a parella e a filla, que está en Suiza, pero tamén ven de vacacións aquí. Non é moi grande, entón. Solo ten 2 habitacións e ao salón cociña, non ten máis, e ao cuarto de baño. Imos a velo. Este é o salón cociña que decorou a miña muller, bueno, toda a casa decorou a miña muller. Algúns muebles se restaurou Rusela, outros muebles, esta mesa, por exemplo, regalaron aos amigos, moitos muebles regalaron e outros, pois, xa restaurouse a miña muller muebles vellos. Que pedra é esta que está polas paredes? Esta pedra é a mesma que está fora, pasa como está rexuntada, pois o contraste parece que é unha pedra máis blanca. Pizarra, entón? É a mesma pizarra que a que hai fora. E o chan de que é? O chan é de madeira de castiñeiro. A madeira que hai aquí no Courel, pois o castiñeiro é o árbol máis esplendoroso que temos e o que mellor madeira ten. Toda a cociña está na mesma parede. Sí, porque é máis fácil de poñer na mesma parede, e aparte estorba menos, tens aquí o comedor e aí tens toda a cociña dun lado. Encima aí puxemos unha parede que estaba moi ondulada, pois houve que facer para sentar os muebles unha parede vertical de ladrillo. Entón, iso mesmo che permite o ladrillo meter por trás todos os cables e as tuberías. Está moi ben que puxestes unha parede un pouco máis limpa, porque hai xente que deixa a pedra vista e logo iso para cociñar... Claro, e tamén ten esa ventaxa, ao non estar a pedra aí mesmo, a pedra esta antigo, pois é máis difícil de limpiar. Están ben escollidas as cores, eh? Pois iso é cousa de María, a miña muller. Que máis cousas tes pola cociña, a ver? Pois nada, pois o típico da cociña temos, como en todas as cociñas, temos o fruteiro, temos a cafetera, o grifo, a pica, e depois todos os caixóns pois están cheos de platos, trastes e todo o que fai falta. Sabes cal é a demostración dunha casa moi vivida? Esa, a neveira. Guau. Bueno, no Bravo está vivida porque no Bravo... Non está mal, eh? Somos máis xente, somos 3, e o resto do ano somos prácticamente unha máis. E puxestes unha cheminea de ferro. Isto puxémoslo de ferro de fundición porque aguanta moita calor e ten moita potencia, que ten 24 kW cando está chea de leña aberto ao máximo. E aparte isto permíteche, a vantaxe que ten esta estufa é que ten unha capacidade moi grande e cabe un tronco moi grande. Entón, aforra moito tempo cortando leña porque os troncos moi grandes caben. E ao mesmo tempo, esos troncos tan grandes permiten aguantar o lume o día inteiro sin ter que meterlle leña a cada pouco. Así que este é o comedor habitual. Logo está o de comer fora cando vai o tempo. Como na terraza, na solaina. A lámpara, pois, xa compramos luego na tienda. Este é un armario que é onde está a televisión. Aquí este trouxo comprou a miña muller unha tienda en Lugo. Por que tedes o televisor agochado? Home, porque a veces apetece telo un pouco apartado, pero outras veces podes elixir entre telo tapado. Vemos a televisión, pero cando eso, pues, cerramos a porta e xa está. Orlando, supoño que todo o mundo vos pregunta polas vigas do teito, que son impresionantes. Sí, bueno, chama a atención a suerte esta casa, que ten un espacio aquí que ten moita altura, entón chama a atención e dá máis sensación un pouco así de máis agradable. Para olvidarme de ti voy a cultivar la tierra
Pois esta porta abrímola porque se algún día recuperamos ese trozo de casa que falta, entón xa temos o hueco da porta para pasar para aí. Previsores, moi ben. Hai que poñer os albañiles, saben meter estes paus aí, que son os cargadeiros, entón, pois xa queda segura para se un día que cambias a ventana esta ou cambias esta parte, esa madeira de abaixo, xa está a porta feita. Esa violeta azul, clavelina roja pa mi pasión, y para saber... Pois aquí a habitación esta das pedras da ventana bonita que se ve de fora. Si me quiere mucho, poquito, nada, tranquilo queda mi corazón. Este é un loceiro que está aquí a regalárnoslo, entón a miña muller fixo unha librería dele. Estas son as pedras que viñan por fora na ventana esta pequeniña. As de mármore? Son as pedras de mármore sin pulir. Que fixo a casa, quería facer toda a casa de pedras blancas, pero ao final aburriron, como eran tan pesadas, fixeron só unha parte. Esta ventana dá ao muiño que está aquí. Cales son as mellores vistas da casa? Pois depende do día, cando está o sol por ali, cando está o sol por aquí, eu sei, cando vai sendo de noite ou cando é de mañá. Cando é de mañá, a minhas vistas é a porta principal porque entra o sol por a cociña adiante. Vexo que tedes moi cuidado o tema da roupa de cama, incluso hai unha mosquiteira. Vale, isto foi a miña muller que, bueno, facelle a filla un agasallo, pois puxe este mosquiteira aí. Esta é a habitación da filla de Cristina. Si me quiere mucho, poquito, nada, tranquilo queda mi corazón. Vamos a habitación nosa, a do matrimonio. Esta habitación é tan pequeniña que lle tiveron que poñer un espello para que parecera máis grande. Está moi ben iso das tulipas na parede, Pois iso foi idea da miña muller dos carpinteiros que fixeron a instalación. Estes son os armarios empotrados, aquí temos a roupa. Que? Atopaches algo? Sí, un plato Estou pensando se iso era un plato sombreiro. de Estambul, que trouxo Cristina cando foi alá. É o baño, o camiño. É o único baño da casa, non? Si só temos un baño porque non chega ben. Hai que aforrar auga e hai que aforrar destes xabós e todo eso, cuanto menos é mellor, hai que lavarse ben, pero... Vexo que as chaves son como antigas, non? Parecen antigas, pero son novas porque están feitas de novo por unha empresa italiana que é moi conocida, Fontini, que todo o mundo utiliza para decorar as instalacións interiores das casas que se restauran e imita perfectamente as instalacións antiguas. Con cable así tradicional. Cable tradicional, pero que a mínima resistencia, potencia ou que faga falta como calquer outro tipo de cable. Orlando, que é o que realmente che fai sentir máis orgulloso da túa casa? Pois da miña casa, pois o máis orgulloso é que a todo mundo que ven vela, pois que lle gusta. Entón, pois, iso é o que máis te alegra, non? E pois que a miña muller, pois, fora capaz de decorar desta maneira tamén, entón tamén me enche de orgullo. Bueno, e aquí na aldea, como non sedes moitos, que facedes para o xogo social e tomar por aí un viño e tal? Pois a noite, pois, se non é aquí na aldea, que hai un bar, o bar Pontón, pois podemos ir a Folgoso, Sebane ou calquera outra aldea a ver os amigos, conocidos ou coseña. Podemos ir ás setas, podemos ir buscar leña, bueno, facer senderismo, todo o que podes facer en calquera sitio de montaña, como un sitio como este. Que podemos facer agora? Pois íbamos a ver un bar que hai aquí na aldea, que é un bar moi coñecido, que se chama o bar Pontón, e podemos tomar aí unhas cerveciñas, se queredes. Veña, trato feito. I'm trying so hard. I'm trying so
Orlando, non esperaba un sitio tan fermoso, estás aí fantásticamente. O Courel sempre te vai sorprender. Cuanto máis o coñeces, máis te vai sorprender. O Courel agarda moitas sorpresas e moitas que non nos imaginamos ninguén. Pois moitas grazas por amosarnos o Caurel e amosarnos o teu exemplo de como restaurar a antiga arquitectura desta zona. Pois cando queirades vir ao Courel, xa sabedes, aquí sempre seredes ben recibidos e avisade con tempo para tervos algo preparado. Unha empanada, unha pizza, o que queirades. Moi ben, amigo. Saúde. Saúde. Vémonos entón. Boa viaxe. Chao.